Á espera de retomar a actividade, dende o Pósito Nollés seguen a traballar na posta a punto das súas concesións, coa retirada das algas e depredadores, e tamén na toma de mostras para ver o estado dos bancos marisqueiros, de cara ao inicio da campaña. Segundo o patrón maior Santiago Cruz, as perspectivas non son de todo boas, xa que non se observa moito marisco de talla. O dato positivo é que hai moita cría. Está aí na porta xa en setembro, non sabemos a fecha exacta, pero bueno, en setembro vai ser. Xa miramos un pouquiño os bancos marisqueiros, e ainda está mirando a bióloga todo este mes os muestreos, hai un desove, hai moitísimo desove, o cal para a próxima campaña que ven vai ser moi boa, se non pasa nada anormal. Para a próxima campaña non estou falando que hai moitísimo desove. O ano pasado hubo pouco desove, eu só dixen, este ano hai bastante menos que outros anos, bastante menos, sobre todo na zona de abaixo, hai aquí na zona de arriba, o que é do Cuncheiro hacia aquí, hacia Testal, berberecho é máis xapónica e algunha fina e algunha babosa, pero, abaixo hai moi pouco, porque o ano pasado non hubo bons desobes. Nos últimos anos, o Pósito Nollés viviu campañas históricas, nas que os datos tanto de extracción de bivalvo como tamén de facturación foron de récord. Estes últimos anos foron campañas de champion, como dixo eu, non? Pero non todas as campañas son así. Eu xa levo 40 e algo de anos mariscando, como a min algúns mariscadores, e sabemos que todos os anos non son campañas de champion. Hai campañas boas, campañas regulares e incluso algunha mala. Por iso, esta campaña non vai ser de champion. Ojalá que sea boa, a ver os precios e tal, pero non vai ser as de champion. O Pósito Nollés está tamén de estrea. Para o inicio da campaña estarán rematadas as obras de reforma da lonxa, que supuxeron un investimento de preto dos 600.000 euros. Entre outras actuacións realizouse a reforma da cuberta e o illamento térmico das instalacións, así como tamén a instalación dunha pequena bancada para poder seguir os procesos de clasificación, transformación e subasta do marisco, sen ter que interrumpir a actividade dos profesionais.